A muiñeira de chantada bailada ao estilo hip-hop e sen esquecer pases e puntos tradicionais da nosa danza máis internacional emociona e enamora. Un total de 50 bailaríns da Escola Viguesa Media Punta participarán con esta coreografía na final mundial de baile en todos os xéneros que se celebrará este ano en Sitges. Este espectáculo no que empregaron a versión de Carlos Núñez e de Chieftains levounos xa a ser campións de España e agora buscan apoio económico para o desprazamento e a estancia durante o Mundial que será no mes de xuño. Para iso están dispostos a actuar en eventos a cambio dese necesario apoio, segundo sinalou a directora do centro, Cristina Rodríguez, que nos cedeu estas fermosas imaxes. Deixámolos coa actuación ao completo. Galicia é o que vemos, a terra, o mar, o vento. Pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Se buscas a Galicia, en ti tes que atopala.